Alá onde o vento daba a volta vivía unha pequena cebra chamada Camila. Camila tiña que andar con moito cuidado para non perder as súas vestimentas. A súa nai sempre dicíalle: "Camila, non saias da casa sen os cueiros nin os tirantes". Pero Camila cada vez era máis grande e os cueiros e os tirantes xa empezaban a incomodala. E Camila soñaba con deitarse na herba e dar voltas e tamén que o vento a levaba rolos polo campo abaixo. Entón Camila un día saíu da casa sen hacerlle caso á súa nai. E que foi o que pasou? Que Camila quedou branca, algo parecido a unha mula, e ao verse así, branca, esfarrapada, botouse a chorar e chorou sete bágoas polas riñas que lle faltaban. Logo quedou pasmada mirando para unha serpe que estaba a mudar a roupa e preguntoulle: "Por que choras?" Preguntoulle a serpe. É que o vento bandido esfarrapoume o vestido. Anda, achégate a min, dareiche un anaco de pel para que o poñas nunha pata e che servirá de andén. Camila seguiu andando cun andén nunha pata e un poquiño menos de pena. Logo Camila quedou pasmada mirando para un caracol que sacaba os cornos ao sol. Por que choras? Preguntoulle o caracol. É que o vento bandido esfarrapoume o vestido. Anda, achégate a min, pondreime encima do teu bandullo e trazareiche unha raia de prata que che irá nin que pintada. Camila seguiu andando cun anel nunha pata, unha raíña de prata, e logo entroulle pena e chorou cinco bágoas polas raíñas que lle faltaban. Camila quedou pasmada mirando a un arco iris, contando as cores dun arco iris. Por que choras? Preguntoulle o arco iris. É que o vento bandido esfarrapoume o vestido. Anda, achégate a min, dareiche un azul fresquiño. E Camila seguiu andando cun anel nunha pata, unha raíña de prata, un lindo remendo azul, e logo, con un pouquiño menos de pena, seguiu andando. E como lle entrou a pena outra vez, chorou catro bágoas polas raíñas que lle faltaban. E logo quedou pasmada mirando para unha araña que estaba bordando un pano. E preguntoulle: Por que choras? É que o vento bandido esfarrapoume o vestido. Anda, achégate a min, tecereiche un puntillo de tul. E Camila seguiu andando cunha raíña de prata, un lindo remendo azul, unha raia de prata e con unha puntilla de tul. Entón, entroulle ganas de chorar e chorou tres bágoas polas raíñas que lle faltaban. E logo quedou pasmando para unha cigala que estaba tocando o violín e preguntoulle: Por que choras? Preguntoulle a cigala. É que o vento bandido esfarrapoume o vestido. Anda, achégate a min. Achégate a min. Dareiche unha corda musical pa que o poñas. Entón, Camila seguiu andando cun anel nunha pata, unha raíña de prata, un lindo remendo azul, unha puntilla de tul, unha corda musical, e entroulle ganas de chorar e chorou dos bágoas polas raíñas que lle faltaban. Logo, viu a unha oca que iba coxa porque un botín lle apretaba a pata e preguntoulle: Por que choras? Preguntou a oca. É que o vento bandido esfarrapoume o vestido. Anda, achégate a min, dareiche un botín, así as dous iremos máis cómodas. Entón Camila seguiu andando cun anel nunha pata, unha raíña de prata, un lindo remendo azul, unha puntilla de tul, unha corda musical e un botín. E cando xa chegaba a casa, tiña un poquiño menos de pena. E a súa nai díxolle: Camila, donde andabas? E Camila contestou: Es que, mamá, o vento. E dille: Camila, é que o vento nada, ti xa eres maior para saber o que tes que levar. Entón, a súa nai, como descubriu a auguiña que lle caía polo ollo, díxolle: Ai, sabes que? Fíxente un. Un lazo pa que poñas no pelo de panos. E Camila púxose o lazo de panos na cabeza e para que a súa nai a vise máis guapa, púxose así, cun anel nunha pata, unha reña de prata, un lindo remendo azul, unha puntilla de tul, unha corda musical, un botín e un lazo de panos. Entón, como Camila xa que había crecido un cuarto e medio, púxose de puntillas e abrazou a súa nai e abrazou a súa nai e colorín colorado este conto está rematado.